Bueno, bos días. Empezamos rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, quedando xa prácticamente os derradeiro fleco que daba por nomear para completar os nomeamentos da Xunta de Galicia, se produciu o cese da actual directora xeral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, da AGADER, de Inés Santé, a cal lle agradecemos todo o seu traballo durante estes anos, e o nomeamento da nova directora xeral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, AGADER. Trátase de Paz Rodríguez Rivera, licenciada en Dereito, con unha trayectoria amplia, laboral, vencellada o ámbito do desenvolvemento rural, traballou como xestora do Plan Líder na comarca de Lugo e tamén prestando servicio de asistencia técnica e asesoría en proxectos normativos relacionados co medio rural, como, por exemplo, a mellora da estrutura territorial agraria. Actualmente desempeñado o posto de axente de emprego e desenvolvemento local no Concello de Friol. Xa entrando en asuntos ordinarios, o primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe volvimos a renovar o convenio que decía que mantemos dende hai un tempo coa Fundación Catedral de Santiago para colaborar en materia de seguridade e atención aos peregrinos. Básicamente, se trata de garantir a seguridade no interior da Catedral de Santiago e tamén na oficina de atención ao peregrino, ademais controlar todos os fluxos de acceso de visitantes que queren acceder á Catedral especialmente e tamén a oficina do peregrino. Bueno, verán estes días, xa é previsible que vaya en aumento durante os meses vindeiros o constante chegada de peregrinos. Está chegando a media de 2.500 as credenciais que se están expedindo cada día, e son moitos máis, sobre todo os fins de semana, os que queren acceder ao interior da Catedral. Por tanto, colaboramos, xa digo, non é o primeiro ano, coa Fundación Catedral de Santiago con este convenio 1 millón de euros para sufragar os gastos de seguridade e regulación dos fluxos de visitantes. A proposta da Consellería de Cultura, renovamos outra vez unha colaboración que levamos mantendo no ano 2021 coa USC, coa Universidade de Santiago de Compostela, para o mantemento, foi creado no ano 2001, do portal web neofalantes.gal, para promover o uso de galego nos neofalantes, é dicir, persoas que, aínda que non tiveron o galego como lingua materna, sí que agora a utilizan como lingua habitual para expresarse. Por lo tanto, renovamos este convenio, 60.000 euros, que, ademais de manter os contidos actuais, vai nos incrementar tamén e habilitar espazos sobre emprego e unha canle co mundo empresarial, con novidades desta páxina web. A proposta da Consellería de Presidencia, hoxe acordamos destinar 1,3 millóns de euros a axudas para que as federacións deportivas organicen actividades para menores de 16 anos. Isto entra dentro do programa Corresponsables, financiado polo Goberno Central e executado polas comunidades autónomas, que busca, entre medidas de conciliación, unha delas esta, que permite que os menores de 16 anos podan desenvolver actividades deportivas organizadas de xeito profesional por unha federación mentres os seus pais están traballando. Cada federación poderá recibir ata 75.000 euros e, por darlles un dato, ano pasado, por exemplo, 12.300 participantes nestes programas e máis de 2.500 actividades en case un cento de concellos. A proposta da Consellería de Política Social, hoxe acordamos a sinatura de 4 convenios de colaboración con 4 entidades de discapacidade, por un importe total de 1,7 millóns de euros. As entidades son a Federación de Asociacións de Persoas Sordas de Galicia, a Asociación Galega de Atención Temperá, a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas e a Asociación de Parapléxicos e Grandes Minusválidos de Galicia. Son 1,7 millóns de euros para que estas entidades poidan prestar servicio ao redor de 5.000 socios destas entidades, que tanto como decir a 5.000 familias pola asistencia que prestan a estas persoas que teñen algún tipo de discapacidades que atenden estas 4 federacións.
A proposta da Consello de Educación, hoxe aprobamos renovar un convenio con a UDC, con a Universidade da Coruña, para destinar 6,6 millóns de euros ao campus industrial de Ferrol. Acaba de revalidar este campus, que foi o primeiro en toda España en ser acreditado como campus especializado. Tivo unha primeira axuda da Xunta de Galicia no ano 2015 e agora que acaba de conseguir durante 5 anos renovar esta acreditación como campus especializado, o que facemos é destinar 6,6 millóns de euros para colaborar no seu funcionamento. 14 millóns en total, desde que o campus de Ferrol recibiu esta acreditación como campus especializado. Son varias medidas, por darles algunhas, accións para seguir captando talento no eido de investigación, máis investigadores que veñan a este campus, mellorar o equipamento do campus, sobre todo para adaptarse ás novas posibilidades de inteligencia artificial e un campus tecnolóxico, para promover a transferencia de coñecemento coas industrias que están enclavadas na comarca de Ferrolterra, habilitar tamén o área de relacións internacionais e para promover a mobilidade internacional entre docentes e investigadores que, aínda que non veñan permanentemente como investigadores este campus, e que poden facer estadías de máis ou menos longa duración. A proposta da Consellería de Medio Rural, un importante acordo para desenvolver en Galicia unha estrategia relacionada coas especies frondosas. En Galicia hai máis de 615.000 hectáreas de monte con frondosas, madeira de especial calidade, madeira autóctona, que son claves estas especies para manter a biodiversidade e garantir unha xestión sustentable dos nosos montes. Estamos falando de máis de 40 millóns de euros ata o ano 2040, é certo que unha estrategia a longo prazo, son 36 medidas e o que busca aplicar tratamentos silvícolas de desbroce, de tratamentos con os elementos que sexa necesario para favorecer o crecemento deste tipo de especies e tamén repoboamento de 3.500 hectáreas con frondosas, especialmente frondosas que teñen unha madeira de alto valor, como nogueiras, cerdeiras ou bidoeiras. Para elos, son moitas medidas, un prazo importante, tamén o orzamento, máis de 40 millóns de euros. Crearánse agrupacións forestais de xestión común nos terreos de frondosas para unha maior ordenación e xestión destes espazos. Se utilizará o rexistro de masas consolidadas de frondosas autóctonas, que xa existe e está en vigor, para que sirva como referencia agora de xestión e, sobre todo, de acceder a axudas públicas. E tamén se fomentará o desenvolvemento de novos produtos que teñan como base as madeiras frondosas, estruturas de madeira, certos produtos da industria química que necesitan destas árbores, en definitiva, todo o que sirva para fomentar a extensión do cultivo de especies de frondosas nos montes galegos. Tamén hoxe a Xunta de Galicia deulle visto bo a última emisión de bonos que realizou a Xunta de Galicia, a Consellería de Facenda, bonos sustentables por importe de 500 millóns de euros. Hai que decir que a estabilidade económica de Galicia e a seguridade que suscitan os investidores permitiu que houbera 3 veces máis ofertas que bonos se podían vender, é dicir, 3 ofertantes de compra por cada bono que ofrecía a Xunta de Galicia. Máis de 30% dos compradores, ademais, son investidores de outros países e, especialmente, alemanes e do Reino Unido. Por lo tanto, tamén conseguimos traspasar fronteiras agora de merecer a confianza de investidores nestes bonos sustentables. E, ademais, outro dato, recordarán que o obxectivo de déficit, cando remate o ano 2024, vai ser de 0%, por tanto, esta emisión de bonos non vai supoñer máis endebedamento do que ten actualmente a Xunta de Galicia, sino que sustitución por outras bonos que xa se amortizaron e, por lo tanto, temos esta capacidade sin necesidade de subir o endebedamento. A proposta da Consellería de Emprego tomamos o acordo de destinar 4,7 millóns de euros a un novo programa de formación para mellorar as competencias digitais de persoas desempregadas, especialmente no rural, entendendo, non será todos, é para concellos de menos de 30.000 habitantes, pero moitos deles serán concellos de moita menor poboación. O que se trata é de favorecer a adquisición de competencias digitais para favorecer a empregabilidade destos ao redor de 9.000 desempregados que calculamos que se poden beneficiar deste programa. En principio vai ser para persoas en situación de desemprego, pero se non se cubriran todas as prazas,
tamén se poderán destinar, poderán ser beneficiadas desta formación as persoas ocupadas que estean inscritos nas oficinas de emprego como demandantes de mellora do emprego actual que teñen. É dicir, non terían preferencia ás persoas desempregadas, pero poderían acceder ás que estén en demanda de mellora de emprego. Haberá 3 niveis, básico, intermedio e avanzado, e a formación será sobre creación de contidos digitais, uso de ferramentas online, ciberseguridade, en definitiva, unha serie de capacitacións que agora xa forman parte dos requisitos para acceder a moitos postos de traballo que non teñen por que estar vencellados directamente ás novas tecnoloxías. A proposta da Consellería de Vivenda é dentro do obxectivo, xa ha comentado varias veces en varios consellos, de duplicar o parque público de vivendas nesta legislatura. Seguimos dando pasos e hoxe acordamos a licitación de 50 vivendas de promoción pública no barrio de Susán, na cidade da Coruña. Recordarán que no Consello pasado levamos acordo de instar que o Concello da Coruña fixera unha modificación do PESON para construir 560 vivendas, a maiores destas 50, pero estas 50 xa é posible construírlas, non hai impedimentos urbanísticos e, polo tanto, se aprobamos a licitación da súa construción, 11 millóns de euros, a previsión é que as obras comencen no segundo semestre deste ano e poidan estar rematadas no ano 2026 e se chegue ao obxectivo de facer no barrio de Susán 1.500 vivendas, entre as que faga a Xunta directamente e as que se fagan coa colaboración de Xunta a través de cooperativas e promotoras para dedicarlas a réximen de aluguer social. Tamén a proposta da Consellería de Vivenda hoxe aprobamos destinar nun plan ata que empezaría este ano e remataría no ano 2027 23,5 millóns de euros a reforzar a seguridade viaria en 150 treitos que suporían 500 kilómetros das estradas autonómicas. É a segunda edición deste plan de seguridade viaria, pero aumenta sensiblemente a súa cuantía, aumenta un 62% o orzamento que se destinara na edición anterior. Vaise actuar en 2 tipos de tramos, un nos chamados puntos negros, é dicir, os máis perigosos, os de máis siniestralidade, polo tanto, onde é necesario actuar con máis urxencia. Aquí adicaremos 6,5 millóns de euros, dese total de 23,5 se reformarán cruces, mellorar os pasos de cebre, instalar sistemas na estrada para reducir a velocidade e despois os outros 17,2 millóns de euros que restarían para actuar en 109 treitos donde é preciso mellorar a seguridade. Non son puntos negros, pero sí que convinte facer obras de seguridade, sobre todo porque foron puntos onde se produciron accidentes por despistes de conductores. Por lo tanto, hai que mellorar o firme, reforzo de sistemas de contención, máis iluminación, acondicionamento das marxes, para peóns, en definitiva, actuacións en puntos non tan urxentes, pero tamén necesarios. Por darles un dato, o plan anterior permitiu reducir un 60% os accidentes nos puntos negros nos que se actuou. Por lo tanto, son actuacións moi necesarias e as empezaremos este mesmo ano con estes 23,5 millóns de euros que, como decía, son un 62% máis que no plan anterior, que foi de 14,4 millóns de euros. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos o novo Plan de Xestión de Residuos Industriais de Galicia, que busca facilitar a transición das empresas industriais de Galicia cara a un modelo circular de xestión sostible. Horizonte de execución sería empezar este ano e rematar no ano 2030 e, como digo, o que se busca é intentar axudar as empresas primeiro a reducir a cantidad de refugallos industriais que producen. A intención é baixar un 15% respecto ao que había no ano 2010, tendo en conta que subiron o número de industrias e un objetivo ambicioso, e tamén conseguir reducir o 100% é imposible, pero reducir todavía máis a cantidade de lixo industrial que ten a calificación de residuo perigoso. Agora mesmo é o 93% non é residuo perigoso, o residuo industrial de Galicia, e queremos subir esta marxe como mínimo nun par de puntos máis. A previsión é mobilizar 75 millóns de euros, porque tamén terán que facer investimentos as empresas. A aportación da Xunta desta previsión de mobilización de 75 millóns serían 21 millóns de euros.
Vai haber moitas medidas, son 40 medidas, por destacarles algunha, pois, por exemplo, habilitar plataformas de venta de segunda man en talleres mecánicos ou desguaces, sobre todo, decir, facilitar a reciclase de residuos industriais, construir instalacións para tratar novos residuos, como, por exemplo, as pás dos aerogeneradores, é un residuo que é necesario tratar e que vai en crecemento, paneis solares ou baterías eléctricas, promover que as empresas usen, sempre que é posible, envases reciclables para os seus produtos e axudar con cuantías económicas ás empresas que se encarguen de reparar equipos eléctricos de outras industrias para prolongar a súa vida útil e non convertilos, polo menos tardar máis en convertilos, nun residuo industrial. E tamén se promoverán construcións de plantas de biogás para aproveitar os residuos de explotacións gandeiras que tamén poden ter a calificación, cando son moi grandes, de residuo industrial. Penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Sanidade e dentro da aposta decidida da Sanidade Pública Galega por ir á vanguardia na loita contra o cancro. Saben que hai tempo que estamos apostando por unha medicina non só na medicina oncolóxica, pero aquí especialmente por unha medicina cada vez máis personalizada. Tratamentos dirixidos e centrados en cada paciente para que sexan o máis eficaces posibles. En isto, os medicamentos CAR-T, que xa se empezan a fabricar en Galicia, teñen moito que decir. Son medicamentos nos que extraense linfocitos de cada paciente que se modifican xenéticamente e se lles volve a administrar e son eficaces, sobre todo en certos tipos de linfomas. Xa hai pacientes en Galicia tratados con medicamentos CAR-T, 60 pacientes concretamente, e un investimento de 9,5 millóns de euros a toda agora. Pois o que facemos o que aprobamos hoxe, é unha contratación de novos medicamentos CAR-T por 12 millóns de euros para seguir atendendo a pacientes con certos tipos de linfomas para cuso tratamento se demostraron os medicamentos CAR-T especialmente eficaces. Son pacientes que non responden a ningún outro tratamento e que tiveran unha recaída tras probar como mínimo 2 terapias convencionais. Estes medicamentos costosos, dende logo, están sendo eficaces e, por lo tanto, apostamos por eles. A día de hoxe, só a Comunidade Autónoma do País Vasco está facendo a aposta que está facendo a Sanidade Pública Galega por tratar os linfomas con medicamentos CAR-T. O que acordamos hoxe foi unha adquisición, non se están fabricando para os linfomas en Galicia, pero sí que xa se empezaron nese centro de fabricación que existe dentro do complexo do Chus, sí que se están fabricando medicamentos CAR-T para outro tipo de tumores gástricos e de páncreas, sobre todo en colaboración con outras comunidades autónomas, con laboratorios, xa se están fabricando aquí e esperamos poder empezar a aplicalos a tratamentos en moi breve espacio de tempo. Por tanto, seguimos consolidando Galicia como referente de oncoloxía, tanto en cribados como en tratamentos de última xeración, estes que acabamos de contar, e novas terapias que se investigan e se desenvolven desde Galicia. E último acordo, que vai explicar máis polo miúdo a Conselleira de Economía, ten que ver coas axudas que vai empezar este mesmo ano a Xunta de Galicia a suministrar a todo o sector da automoción, todo ese sector que xira en torno principalmente á fábrica de Stellantis en Vigo, pero non só, traballan tamén para outras fábricas de automoción que supoñen 25.000 empregos que teñen por diante ese reto de fixado para toda a Unión Europea cando, como saben, no ano 2035 os vehículos xa non poderán ser contaminantes, pasarase a outro tipo de vehículo eléctrico principalmente, polo tanto, eso require unha estrategia de adaptación, require ser competitivos para intentar evitar na medida do posible a deslocalización da compra de suministros noutras fábricas, noutros lugares e, polo tanto, isto require unha estrategia complexa onde ten que estar implicado outras administracións, as empresas en xeral, os grandes fabricantes, pero, dende logo, tamén a Administración Autonómica. E deso ven este plan que empezamos a desenvolverse este ano con 18 millóns de euros para axudar as empresas auxiliares a que sexan máis competitivas además desenvolvido e diseñado e executado en colaboración co clúster da automoción e con todas as empresas directamente interesadas. Doi a palabra á conselleira para que explique máis polo miúdo.
Moi ben, pois bo día. E como dicía o presidente, pois vemos de acordar ese paquete de axudas por 18 millóns de euros para o sector da automoción na comunidade autónoma. Contextualizar que este paquete de axudas forma parte do Plan Director da Automoción, que, como saben, estaba comprometido no programa electoral do presidente durante os primeiros 100 días, e como parte dese plan director que efectivamente se está traballando co sector, e particularmente co clúster da automoción, pois estas primeiras liñas de axudas. A razón é clara, e ben tamén de indicala o presidente, temos todos os países ou as rexións cunha industria de automoción potente, temos un desafío en Europa que é a electrificación do vehículo e a digitalización e unha competencia clarísima coas economías emerxentes. Co cal todo isto, pois, dá lugar á necesidade de apoiar especialmente non soamente as grandes matrices, o caso de Stellantis en Galicia, senón tamén toda a industria secundaria que se xenera ao redor, a industria de componentes, a industria auxiliar da automoción. Debemos de ser, se non temos calculado mal, a primeira comunidade autónoma, dende logo en España, que sacamos este paquete de axudas. Son axudas que sairán nunha convocatoria durante o mes de xuño, dice o presidente, 18 millóns de euros en concurrencia non competitiva e son fondos propios da comunidade autónoma. Polo tanto, pois responden á necesidade este ano xa de dar unha resposta rápida e extraordinaria a este sector e vou detallar especificamente cales van a ser esas actividades ou esas actuacións que serán subvencionables coa orde de axudas que, como digo, sairá publicada no DOGA no mes de xuño. Os destinatarios serán empresas con sede en Galicia, cuxa facturación dentro do sector da automoción sexa superior ao 50%. Este é o requisito que exixe o clúster para formar parte do clúster da automoción e, polo tanto, considerar a empresa como dedicada a esta actividade. Dentro da orde sairán dúas liñas diferentes. Unha primeira liña, a liña A, de axudas para investimento en equipamentos e para a elaboración de proxectos ante a transición do sector. Estas axudas estarán dentro do réxime de minimis, co cal o límite por proxecto será de 300.000 euros e un 70% dos costes incorridos serán os que serán subvencionables. As actividades, as actuacións serán subvencionables dende o 1 de xaneiro deste ano, é dicir, se poderán incorporar actividades, inversións xa realizadas polas empresas. E vou por algún exemplo de actuacións que serían ou tipoloxías de proxectos que encaixarían dentro desta liña A. Por exemplo, compra de maquinaria ou bens de equipo novos ou xa adquiridos, como dicía, obras de reforma e rehabilitación de naves e espacios productivos, tamén programas de implantación de soluciones tecnolóxicas, tanto software como hardware, e calquera análise de transición cara a mobilidade sostible ou consultoría estratégica que impulse a competitividade da empresa. E unha segunda liña, como dicía, unha liña B de axudas para proxectos de aforro e eficiencia enerxética e de enerxías renovables no sector da automoción. Esta liña xa non está suxeita ao réxime de minimis, co cal o límite de axuda por proxecto é superior, será ata 700.000 euros, cunhas porcentaxes según o tamaño da empresa, 35% gran empresa, 45% mediana empresa e 55% pequena empresa. E poño exemplos tamén aquí de proxectos financiables, proxectos de aforro e eficiencia enerxética, como pode ser mellora de eficiencia enerxética en equipos e procesos industriais, ou sistemas de monitorización e control destinados á xestión enerxética. Tamén proxectos de enerxías renovables eléctricas, instalacións de xeración eléctrica, tanto mediante fotovoltaica como mini eólica, e proxectos de enerxías renovables térmicas, tamén con calquera tipo de tecnoloxía, solar térmica, biomasa, xeotermia, hidrotermia, aerotermia, microredes de distrito de calor e ou de frío. Ben, como dicía, será por concorrencia non competitiva, estará aberto o prazo de solicitudes dende que se publique ata o 31 de outubro do ano 24 ou antes se esgota o crédito e forma parte de todo o plan director da automoción co cal continuaremos traballando co programa operativo FEDER máis adiante para
continuar apoiando o sector. Unha vez máis, tamén temos que recordar que están aí os fondos europeos Next Generation, o PERTE de automoción en concreto, e que sería necesario que, ademais de este tipo de axudas, fosen financiadas con cargo ao PERTE, porque, como ben explicaba o presidente, non soamente hai que traballar para manter as empresas matrices Stellantis, senón esas empresas auxiliares que en Galicia pois dan traballo a máis de 25.000 persoas. Ata aquí nada máis, non sei se hai algunha cuestión. Bueno, pois moitas gracias. Buenos días. Quería preguntarlle pola afirmación do ministro de Transportes, Óscar Puente, que descartaba un traspaso da AP9, tamén un rescate que cifraba en 4.000 millóns de euros. Non sei se é un xerro de auga fría para as expectativas da Xunta. Por outra banda, anunciaba tamén que se vai a traballar nun plan de mellora do firme da A6, que lle parece este anuncio. E para rematar, quería unha evaluación súa unhas expectativas de cara ás eleccións europeas do 9 de xuño. Gracias. Un momentillo. Sí, vamos a ver, respecto ás declaracións do ministro Óscar Puente, o que ademais eu, xa fixen públicamente e agradezo a súa visita do xoves pasado e, os compromisos, é certo que foron compromisos sobre todo, e quedamos en facerlle un seguimento, pero, desde logo, decía naquel momento, e o refirmo agora, mentras se cumpra con Galicia, nos o imos recoñecer, por lo tanto, agora, se a partir de agora se cumpre o que se anunciou, estaremos vixiantes e ningún problema en recoñecelo. Por eso, o que acaba de decir o ministro Óscar Puente respecto nin rescate nin traspaso, contradice absolutamente o que ata agora nos viña contando, que se comprometeu o candidato ao Partido Socialista en eleccións, esa gratuidade, e o que nos anunciou o BNG tamén, que conseguira a cambio da investidura nese acordo que xa foi incumprido unha vez e que volve a ser incumprido agora. Por lo tanto, eu lamento, non seguiremos insistindo. Eu volverei a decir ao presidente do Goberno que o seu candidato no seu nome se comprometeu a gratuidade e que todas as forzas políticas galegas aquí en Galicia, e eu, dende logo, agardo que o meu partido o faga en España, apoyemos o traspaso da AP9 cando se volva a debatir no Congreso. Decía esta mesma mañá o candidato ao Partido Socialista nas autonómicas que o ministro non dixera que non, dixera que non era sinxelo. Bueno, pois moi ben, pois nos quedamos en que non dixo que non. El mesmo sigue subindo o seu compromiso e, por lo tanto, se non dixo que non, el terá que encargarse, por suposto, eu como presidente da Xunta de Galicia, pero el, falando tamén en nome do ministro, de que eso sexa posible. Por lo tanto, escoitando o ministro Óscar Puente, parece ser que desbotaba tanto o traspaso como a gratuidade. Eu non estou de acordo, escoitando o portavoz socialista no Parlamento de Galicia, candidato nas eleccións, di que todavía é posible. Bueno, pois, desde logo que conte con nós para facelo posible. Respecto á mellora do firme da 6, bueno, pareceme moi necesario. Tuve ocasión de transmitirlo unha pequena xuntanza que tivemos antes do acto en Coruña. Ele estaba de acordo e, bueno, falou nas declaracións esta fin de semana de que era necesario unha mellora da climatoloxía, tanto, eso entendemos perfectamente, e eu agardo, como o resto dos seus compromisos, que se fagan efectivos especialmente canto antes. Non só é ese firme o que ten que manter o seu ministerio, creo que, en xeral, as infraestructuras que dependen do Goberno Central en Galicia, as infraestructuras viarias, están nun estado de mantemento francamente millorable. E igual que a Xunta de Galicia fai un esforzo importante para manter as infraestructuras que son da nosa titularidade, agardo que o Goberno Central empece, por fin, a facelo nas que lle corresponden, nas que son deles, nas que son titularidade do Ministerio de Fomento.
Expectativa das europeas? Bueno, eu creo que é unha oportunidade para que todos os españoles e, por lo tanto, tamén os galegos manifestemos a nosa opinión sobre o que está pasando en España. É certo que o futuro de Europa é moi importante, pero creo que, tal como se está plantexando, tamén é moi importante opinar sobre o que está pasando en España e tamén enviarlle unha mensaxe a Europa para que atenda as prioridades de Galicia que non se están atendendo dende o Goberno central. Está claro que isto vai se medir en termos de diferencia entre votos do Partido Socialista e o Partido Popular e tamén creo que está claro que calquera opción que non sexa apoiar o Partido Popular vai beneficiar claramente o Partido Socialista e de aí a súa estrategia de polarización que estamos vendo con especial intensidade estes últimos días. Ministro Óscar Puente, presidente, unha vez que mañá chegan a Galicia os trens a abril, que xa temos un plan director para o corredor atlántico, despois do bo clima do encontro que mantivo con el en datas recentes, non é posible un cambio de boas relacións, un cambio cara ao entendemento en materia de infraestructuras nas autovías pendentes en Galicia, unha conexión sempre adiada a Porto Vigo, o tren con Portugal? Sí, eu agardo que sí, se dicen que non hai outro interés, ademais é que creo que os cidadáns nos votan para iso, para que fagamos cousas e para facer cousas é necesario moitas veces facelas coordinadamente e facelas colaborando. Por iso, eu volvo a decir que estou desexando decir que o Goberno Central cumpre coa nosa terra, con Galicia, e se todo o que dixo o ministro Óscar Puente se vai materializando, podemos discrepar nos prazos, podemos discrepar nalgúns cálculos de investimentos. Eu xa lle decía que veríamos ese documento que nos deixou con calma para facer as nosas alegacións. Acordamos que a Xunta de Galicia se integraría máis nese grupo de traballo que se vai facer sobre o corredor atlántico, pero, dende logo, lle agradezo a súa sinceridade e a súa claridade. Falou de prazos, nos gustaría que foran máis rápidos despois de todo o que esperamos. Falou de respecto ao AVE que hoxe empeza o seu funcionamento nas cidades as que non estaba chegando. Nos gustaría máis celeridade na súa implantación, pero por menos deixou uns plazos claros e se se van cumprindo, nos diremos que aí se está cumprindo e que, por lo tanto, iso é o que os cidadáns esperan das súas administracións. Agardo, de verdade, e así o transmitirei ao presidente do Goberno cando me reciba, que este clima de colaboración que se abría outro día sexa útil. Para ser útil, insisto que hai que cumprir os compromisos anunciados. Sobre a conexión con Portugal, fundamental, da que tamén tuve ocasión de falarlle o ministro Óscar Puente, para nós é absolutamente fundamental. El estaba de acordo tamén que agora é tamén prioritario e, por lo tanto, a parte que corresponde facer en Galicia, a parte que corresponde executar o Ministerio de Fomento, hai que poñerse en serio xa con iso, non valen consignacións orzamentais de 30.000 euros, hai que orzamentar como está facendo Portugal. O xoves vou ter a ocasión de entrevistarme en Lisboa co ministro de Infraestructuras portugués, e, por lo tanto, aí intentarei, primeiro, que quede ratificado e patente o que creo que xa coñecemos todos, que o compromiso do goberno portugués en facer a infraestructura e esa conexión de alta velocidade ferroviaria a través de Galicia e, por lo tanto, que iso sirva tamén para que o Goberno de España se dé a conta de que ese tramo, que é moito máis sinxelo, dentro do costoso que é calquera infraestructura dese tipo, require menos investimento, hai que facelo tamén para axeitarse e coordinarse cos prazos de execución portugueses. Por lo tanto, eu espero que quede claro aí, primeiro, o interese da Xunta de Galicia, que xa é evidente, eu quero manifestar ao Goberno portugués, e tamén o compromiso do Goberno portugués para que teña unha correspondencia no mesmo compromiso do Goberno de España para a conexión con Portugal e esa salida sur de Vigo. Boa tarde. Sobre a crise diplomática aberta tras a visita de Javier Milei, queríalle preguntar se pensa que pon en risco as negociacións que vostede mantivo na súa recente viaxe a Argentina. E tamén sobre os cambios de postura de membros do seu propio partido sobre este asunto, queríalle preguntar con quen está vostede, se coa postura de Tellado ou coa de González Pons, e que opina destes cambios. Gracias. Cambios de postura, respecto? Respecto que a reacción respecto que dixo Milei. Vale, ben. Bueno, a mí en esta política na que un ministro de España chama drogadicto a un presidente dun país elexido democráticamente, na que o presidente dese país contesta falando da muller do presidente de España, por lo tanto, do noso presidente tamén, a min non me gusta, dende logo, non
e unha estrategia de confrontación, probablemente buscado polas dúas partes en beneficio propio, e eu, dende logo, non a comparto. Polarizar para intentar extraer réditos políticos non a comparto, e estou de acordo coa reacción onte do meu partido, que decidiu non entrar aí. Dito isto, tamén estou de acordo coa valoración que se fixo. O Estado non é o presidente do goberno, por máis que ás veces o presidente do goberno pense que o Estado, o noso país, comeza e remata en él, pero, sinceramente, creo que esta estrategia de confrontación na que están instalados tanto o Partido Socialista, por un lado, coa colaboración inestimable de Vox, e tamén no que está o presidente argentino, creo que non é boa. Creo que non hubo ataque a España, pero esta confrontación non é boa nin a comparto. E, dende logo, sí que me preocupa que poida ter efectos sobre o que lle interesa a Galicia especialmente. Saben que, efectivamente, eu estuve hai uns días en Argentina, tendo entrevistas, estaba a embaixadora, como saben, acompañándonos, entrevistas co goberno argentino respecto a decisións que a empresas galegas e, polo tanto, a Galicia lle importan moito. E, polo tanto, creo que un clima de boas relacións é o que favorece estes acordos. E, ao contrario, dende logo, non lle fai ningún favor e probablemente os persudique. Por lo tanto, agardo que non, pero agardo que se distinga perfectamente entre o que é a confrontación política e o que son intereses económicos que benefician a ambas partes, pero, dende logo, favor non fai ningún, eso teño clarísimo. Bo día, presidente. Onte nunha entrevista na cadena SER, o presidente da Real Academia Galega viña pedindo a derrogación do decreto de plurilingüismo, que era unha das demandas que tamén se plasmou na manifestación do venres pasado en Santiago, e tendo en conta que a semana pasada o conselleiro de Lingua tendeu a man a un gran pacto polo galego. Entón, a pregunta é: contemplaría o goberno que nese gran pacto polo galego que ofrece o conselleiro estea a derrogación dese decreto? Gracias. Bueno, cando se fai unha oferta a un pacto, lóxicamente, é para chegar a un acordo entre ambas partes. Coñecida esa postura do presidente da Real Academia, que vostede se refería, sei que foi unha das peticións das persoas que se manifestaron en Santiago o outro día. Non podo dicir que cando estamos dispostos a chegar a un pacto, e, por tanto, estamos dispostos a chegar a acordos, non hai que escoitar a outra parte, e, ao final, tamén nos terán que escoitar eles a nós, e se chegamos a un acordo, aquí non se pecha absolutamente nada. Eso non quere decir que poñamos en cuestión. Eu creo que a política lingüística da Xunta de Galicia, baseada no impulso dun bilingüismo cordial e non enfrontamentos nin utilización da nosa lingua, que é un tesouro como arma política, creo que é acertada. Creo que, ademais, os galegos, cada vez que votan, tamén votan pensando en iso e o ratifican mayoritariamente. Dito isto, cando un ofrece pactar, ten que escoitar e ten que estar disposto a chegar a acordos. Por lo tanto, empecemos a falar e saberemos o que acordamos por ambas partes. Sí, que tal? Bos días. En relación a esta cuestión, claro, hai un punto importante que entendo que para chegar a acordos tamén o Partido Popular debería pensar se vota a favor tamén de que se utilice o galego en Bruselas. Sería tamén un xesto importante. Non sei se vostede lle vai a pedir ao seu partido que reconsidere tamén esta decisión, aparte da boa vontade que manifesta, de escoitar a todas as partes, que se abre polo menos a escoitar sobre o decreto do bilingüismo. E logo tamén quería apuntar, facía alusión agora mesmo de que cando este co presidente Pedro Sánchez vai a comentar precisamente o tema dos compromisos de infraestructuras. Xa sabe cando se vai a reunir, tuvera o contacto, tuvo resposta por parte do goberno sobre esa reunión ou ainda non? Gracias. Bueno, mire, respecto á primeira pregunta, primeiro imos ver cal é a postura será no Parlamento Europeo, cal é a postura tamén do Goberno de España, e todas esas xestións que empezou e non volvimos a ter demasiada noticia. Vamos a ver todo eso e tamén quero saber cal é a miña postura. Son parlamentos diferentes e, polo tanto, situacións respecto a usos de linguas moi diferentes, con ausencia de linguas comuns. Por lo tanto, eu antes de pronunciarme definitivamente sobre eso, prefiero tamén saber cal é a postura definitiva do Goberno de España, sobre todo que nos informe das xestións que está facendo.
E respecto a reunión co presidente do Goberno, entendo, por prudencia, tamén por cortesía, pedímola hai uns días, está a campaña electoral en medio, entendo que pase tamén un tempo para contestar. Non entendería que fose un tempo excesivamente longo, pero entendo que estamos nos tempos normais. Volvo a insistir, e máis despois da reunión fructífera outro día con Óscar Puente, que a miña intención é que esta reunión sirvan para chegar a acordos e, por tanto, que sexan beneficiosas. Por tanto, non quero facer ningún elemento de confrontación respecto a tardanza ou desprecios, por menos neste momento no que entendo que estamos en prazos normales, pero a resposta é que a día de hoxe ainda non tivemos resposta respecto a unha concreción da data de reunión. Bos días, presidente. Eu quería preguntarlle, vostede sempre celebra os datos de visitantes a Galicia, o ano pasado superaron os 7 millóns, pero agora vimos de coñecer que a Xunta quere montar un observatorio sobre a sostenibilidade do turismo e admite que pode haber certos perigos e que se pode chegar a situacións límite en algúns puntos. Quería preguntarlle se pensa que xa se están vivindo algúns fenómenos de masificación ou de impactos negativos do turismo en cuestións como os negocios locais ou o acceso á vivenda. Gracias. Sí, me terán escoitado moitas veces. Creo que estamos lonxe, polo menos non estamos perto todavía do noso número máximo de turistas, sinceramente. Creo que temos capacidade de crecemento. Galicia ten unha oferta moi grande, ten moitas opcións na desestacionalización do turismo, en promover turísticamente zonas que ata agora non o son tanto. Creo que neso consiste a sostenibilidade, nunha redistribución dos visitantes, en máis ofertas, en procurar non concentracións en determinados puntos do ano. Creo que neso estamos traballando e por aí vai ese observatorio e esas medidas sobre a sostenibilidade. Pero creo que isto é lógico, estamos nuns números que nos permiten xa pensar nestes parámetros, pensar tamén na calidade dos visitantes, a parte da cantidade, pero eso non quere decir, ni moito menos, que pense que chegamos aos nosos números máximos, sinceramente, e que, lóxicamente, todo o fenómeno turístico que estamos coñecendo aquí en todas partes está repercutindo en outras áreas. O da vivenda, coa ose das vivendas turísticas, é un fenómeno que non podemos descoñecer. A mí me gustaría que houbera unha regulación, guardando as particularidades de cada comunidade autónoma, unha regulación homoxénea a nivel estatal que afrontara España un gran destino turístico, é dicir, con diferentes ritmos e fluxos, pero ao final somos un país que nos ven como objetivo turístico e, polo tanto, problemas que se poden producir seguro que teñen características comuns. Eu creo que abordar todo o tema da vivenda turística versus falta de vivenda, eso non debemos desbotalo, ni moitísimo menos, e creo que en Galicia, además do sector, teríamos que empezar a falar disso. Moi ben, moitas gracias.